agradable a tantas persoas invidentes. Agora falamos de outro tipo de bueno, tantas veces falamos deses problemas cos que hai que ter moito cuidado, eses riscos nas praias. Atención, porque cada ano, segundo a OMS, en todo o mundo, morren alrededor de 300.000 persoas afogadas. Só en Galicia, no que levamos de ano, 73 persoas faleceron deste xeito. 26 delas aquí, en Galicia, nas nosas praias. Por iso estamos co doutor en socorrismo, Roberto Barcala. Que tal, Roberto? Hola, boa tarde. Estes afogamentos entendo que son evitables. A maior parte dos afogamentos, por non dicir todos, son evitables. Entón, como ben ti me preguntabas por que afoga xente en Galicia, fixemos unha recopilación de todos os datos do ano 2004 a 2021 gracias ao 061. Entonces, temos que decir que en Galicia, neste período, afogaron 1083 persoas, das cales 413 morreron in situ, 44 morreron no hospital, sobreviviron 498 e perdeuse a pista de 128 que non temos os datos. A maior parte somos os homes, o 68% das mortes e dos afogamentos teñen que ver cos homes. As mulleres son máis prudentes, afogan menos. E ademais, bueno, se pasamos a seguinte infografía que falaremos das principais causas do afogamento, que son principalmente os descuidos, as imprudencias. Ademais temos os concellos onde hai o afogamento, digamos, máis relevante neste ano, pero hai que decir que, por exemplo, o afogamento está relacionado tamén cos quilómetros de costa. A provincia da Coruña é a primeira, a provincia de Pontevedra a segunda, Lugo a terceira e finalmente Ourense é a última. Os concellos... Ourense porque non ten mar, lóxicamente, pero hai afogamento nas piscinas. Sí, ou nos ríos. De feito, a cidade de Ourense é a que máis afogamentos ten nesa provincia. Moi ben, eses son os datos. E iso de morrer in situ, que decías que a maioría morreron in situ, ali na mesma praia, non? Decíamos, se esas mortes poderían ser evitables, seguramente moitas sí, porque igual non se fixo o que había que facer, non? Que debemos facer se nos topamos con esa situación? Efectivamente, bueno, hai que decir que, digamos que hasta os 30, 40 anos, principalmente as mortes teñen que ver con imprudencias ou despistes. Por exemplo, unha imprudencia é bañarse con bandeira vermella, ou un despiste é un meniño que afoga na piscina porque non está suficientemente vixiado. Pero xa conforme van pasando os anos, as principais causas, os desencadenantes do afogamento son condicións médicas previas. Por exemplo, as persoas maiores de 60 anos, prácticamente a maior parte dos afogamentos había unha condición médica previa, como, por exemplo, unha cardiopatía. Entón, pode pasar que teñas unha baixada de tensión, pode pasar que sufras un infarto e que desencadene este episodio. Claro, é que estar no medio acuático faga que te afundas, digamos, que te ahogues, non? Porque precisamente estás nun medio onde se che pasa algo moito máis perigoso. Claro, eu vouche facer unha pregunta. Te mareaches algunha vez? Sí. Tu veste que sentar algunha vez? Sí. A ti pasouche eso? A quen non. A quen non? Sí. Pasouche algunha vez na auga? Non. Afortunadamente non. Por sorte, claro. Que pasaría se che pasa na auga? Estás solo. Mellor non verse no caso, caso, non? O meu pai ten 70 e pico anos, bañase todo o ano, todos os meses do ano, e eu sempre lle digo, papá, por favor, ten moita conta, non vayas moi lonxe, non me fai moito caso. Entón, se algunha vez vexo, el está estupendo, pero claro, sempre pode pasar algo a calquera idade. Entón, se alguén lle está pasando algo, o sea, como tería eu que facer? O primeiro sería chamar, porque a mí sairíame ir a intentar axudalo, pero non sei se iso está ben ou non. Bueno, aquí o máis relevante que temos que saber é que non todos os que sufren un afogamento morren. Aquí xa falamos no programa de que facer para rescatar unha persoa e incluso ensinamos a utilizar un desfibrilador e a facer reanimación cardiopulmonar. Pero o que nunca fixemos é como axudar a unha persoa que sufre un evento que vai a desvanecerse ou que está inconsciente para facer o que se chama as posicións de agarda ou posicións de espera. Imos con esas posicións, para iso temos a Marcos Pereiro, por favor. Precisamos a un modelo. Aí o temos. Moi ben. Roberto.
Marquiños, moi ben. Necesitan un especialista que se... Un Bueno, especialista, un especialista en O que especialista é ti, efectivamente. Bueno, temos tres posicións que son fundamentales e que todo o mundo debería coñecer. A primeira, que é a posición anti-shock, que é cando a veces lle dá un vaído a alguén, entonces para que se vaya recuperando mentre non chega aos servizos de emerxencia. A segunda é a posición lateral de seguridade e a terceira é a posición semisentado ou sentado se temos problemas respiratorios. Antes de nada, decir que moitas veces cando nos dá un vaído é porque hai unha caída da tensión arterial. Isto ocorre a veces cando hai altas temperaturas, entonces polo sistema nervioso ou polos vasos, os vasos sanguíneos se dilatan e a sangre non chega moito ao cerebro. Temos aquí un trebello caseiro, chapuzas galegas dedicadas ao socorrir a domicilio, donde, a ver se o podemos ver, cando se bombea o corazón, agárrame aquí o trebello. Totalmente. Aí está. Cando se bombea o corazón, o que chega é a sangre oxigenada. Entonces, mentras pasa isto, non hai ningún problema. O problema é cando aumenta o vaso, cando se dilata o vaso. Entonces, o corazón bombea, quere bombear, pero non chega tanto a sangre. O cerebro, que é listo, di, ostras, teño que vencer a gravedade. Entonces, é cando Marcos di, ai... Ai, o meu cerebro está dicindo, ai, como venza a gravedade. Eso é, colocamos. Deixate caer. Se vos destedes conta, eu me coloquei detrás del. É fundamental, non nos colocamos nin de lado, nin de enfrente, nos colocamos detrás porque esta é tendencia. E cando Marcos dixo, que me vou desvanecer, eso chamase pródomos. Normalmente avisa. Entonces, cando temos así a Marcos, a posición, si respira, e por suposto, chamando rapidamente as emerxencias, hai que levantarlle os pés. Levantamos os pés e poñémoslle unha mochiliña debaixo, e esta chamase a posición anti-shock. Se fora unha persoa moi obesa ou embarazada, non levantamos os pés, porque senón comprime o diafragma e non vai a respirar ben. Entonces, sería a posición e vigilamos. Normalmente se recuperan rápido, o ambiente ten que estar fresco e tranquilo. Vale, esta é a primeira postura. Segunda postura, xa nos vale esta posición. Imaginamos que nos trae un surfista, por iso veño con esta camiseta, nos trae a unha persoa que está inconsciente pero que respira. Recordade que se estuvera inconsciente e non respira, facer RCP, pero respira. Entonces, cando un afoga, bota espuma pola boca. É un proceso fisiolóxico. E temos que colocalo, entón, na posición lateral de seguridade, para que non se afogue con esa espuma. A posición lateral de seguridade é moi sinxela. Colocamos así, a Marcos, e ora facémolo rodar cara a nós. Cara a nós, colocámolo así, e a cabeciña cara abaixo. A boca ten que estar hacia abaixo, ao mellor non se ve moi ben, pero esta é unha posición moi cómoda e seguimos vixiando hasta que chegue. É unha posición que pode salvar moitas vidas. Esta é unha das maniobras salvadoras definida nos primeiros auxilios. Unha é a posición lateral de seguridade e outro o control de hemorraxias, que eso xa falaremos outro día. E vamos á última. Se nos está a recuperar, xa está consciente. Marcos, que tal? Como vas? Un pouco mareado, Mareado. Cóstate respirar un pouco, verdad? Sí. Vale, vamos a sentarnos. Mira, vamos a sentarnos na silla. Na silla. Séntate na silla. E, ai. Respiras ben? Estás cómodo? Sí, estou vendo visións que vexo a Marcial Mozo. Bueno, de momento non está tan mal. Eso que está a recuperar. Esta posición... El, por suposto. Esta posición, a posición de semisentado, é unha posición indicada para cando alguén ten problemas para respirar. Entonces, estas tres posicións son claves no caso de que nos traian ou que encontremos unha persoa indisposta na praia hasta que chegue os servizos de emerxencias. Quédanos máis temas para tratar contigo, Roberto, pero quedamos en tempo. Que raro, non? Que raro. Pero tens que volver outro día, que ademais de verdade que é un placer escoitarte. Estábamos abrallados así mirando para ti. Eu creo que entendemos todo perfectamente. Podes dicir máis alto, pero non máis claro que nos acabas de explicar. Moitas gracias. Grazas a ti por vir. Rematamos. Rematamos por